Bon, xente, xa falamos do funcionamento do microondas, da cafeteira Melita que anda pola lúa atrás, da xeradeira e máis do refrigerador e máis o forno. Só que faltounos para nós un dos aparellos que máis axuda nos dá no noso día a día nas cociñas e unha mostra, pois podedes la topar aí detrás, dos diferentes trebellos que temos para procesar os alimentos. Parad aquí o vídeo, ide ao short número 14 e estaredes a ver do que imos a falar neste vídeo. Así que, cando voltedes, dadelle porque comezamos! Benvidos todas e todos e todes a un novo episodio, unha nova receita máis de Cociñando con Ciencia, neste caso a receita número 35, a receita da canle, na que como puides soñar nesta pequena introducción, agora tamén que botades un ollo a ese short tan sorprendente, tan chamativo, pois imos afondar nas cuestións científicas que se atopan, que se esconden detrás do funcionamento destes trebellos, destes aparellos, deste conxunto de batedoras de diferente tipo que non tedes por que ter na vosa casa, toda esta colección escolma delas, pero acho que algún de vos pues, terá un liquificador, un batedor de vaso americano ou simplemente unha mini pimer ou un batedor de man, non? Supoño, isto non é tan complexo, non é tan difícil nin tan complexo de ter. Si que ao mellor, pois o robot de cociña, o batedor de brazo, o batedor de varas, ao mellor pois son cousas nosas porque facemos metal lambetadas, metal alpeiradas, pero os outros como que son imprescindíveis para levar a cabo un bo procesamento dos alimentos. Se ben é certo que nós, no noso caso, como pudese ver aí no short, empregamos fundamentalmente o batedor de man ou mini pimer para o procesamento dos alimentos, para a raíña nai, porque como persoa idosa, persoa de idade, pois xa empeza a manifestar problemas de disfaxe, de dificultades a hora de deglutir ou mastigar certos alimentos, tamén é certo que en algúns momentos pois, queres facer pois, un creme, un puré, ou queres facer unha sopa, queres facelo máis rápido, máis sinxero, ou incluso tamén se poden empregar para cousas de nouvelle cuisine ou destas cousas de cociña máis de vanguarda, escumas fase con batedores como este, batedores de man, pero que na maior parte dos casos veñen a procesar alimentos para facelos máis homoxéneos e máis fáciles de mastigar ou de deglutir, como é o noso caso. E decirvos que o noso liquificador empregámoslo fundamentalmente para, como pudestes ver, deixamos por aí lembranciña do vídeo anterior onde fixamos o amuado con o liquificador, a limpeza pois este máis sinxelo, non? Porque pois separamos o... Vedes, separamos o motor do brazo batedor e isto lávase a xiña de forma moito máis sinxela do que pode aparecer, se ben é certo que foi o primeiro, non? Sen este non teríamos o deseño do outro, limpar isto, a parte que é pesado, xa vedes que teño que sostelo con dúas más, porque isto é vidro, pero é vidro de cebo silicatado, como dos materiais do laboratorio, pesa, e ademais acho que non rompería se o deixara caer, non imos probar, pois non é tan sinxelo limparlo. E por que tampouco é sinxelo? Porque aí tes as coitelas... Vedes? A disposición ven sendo a mesma. Aquí as coitelas... Isto é moito máis sinxelo de lavar. Aquí as coitelas... Vedes onde están? Aquí corres o risco pois, de levar, cando lavas, pois, un anaco de carne contigo da man. E decirvos que a persoa que ideou este, que ven sendo o pai do outro, foi un físico polaco, deixamos por aquí o nome, Stephen Popalowski, que deseñou primeiro, imagino que por aí verá o nome, de batedor de vaso americano, que nos coñecemos como liquificador. Tamén hai link por aí que na parte anglosaxona tamén se lle chama algo semellante, liquisire ou algo así, deixamos abaixo o nome, a ver se me lembro. O que deseñou isto, el patentou un deseño onde podedes, a parte de pensar nesta forma do vaso, pois que no fondo estiveran aí as coitelas, pero que estas coitelas tiñan que ter unha inclinación e disposición no espazo determinada para que cando, pois aquí, pois enchera cos diferentes alimentos, que no seu caso, teñamos que dicir que era comezo do século XX,
e che stava tutta la tomata lei seca e lo che quería era migliorare il processamento delle bevande a base di malta, non cervezas, non dico bevande alcoliche, che favorecía questo, che quando il ponía pues, esa malta germinata o fermentata se pudiera homogeneizar para dar lugar después a las bebidas, porque o poñela, pues vedes ahí que llega no interior de esas coitelas y con o xiro, a enerxía que se orixina, pues se van esparcindo hacia os laterais e facendo como unha continua convección do alimento de entrada e saída, de entrada e saída, para favorecer esa maior homoxeinización e adquisición desa textura final que pode ser máis ou menos grosa, tipo puré ou tipo creme, ou máis menos líquida, se xa estamos falando de sopas ou cousas máis líquidas, dependendo do que lle botades, que xa vistes pois, no amoado, que dependendo da cantidad de leite ou auga que lle botedes, pois sae un amoado máis fino ou máis grosso. O mesmo acontece cos alimentos que procesedes. Isto consiste pois, na disposición deste vaso, con esas coitelas sobre unha soporte con un motor. E isto foi observado, ollado por un músico, deixamos aquí o nome, que foi o primeiro vendedor deste tipo de liquificadores e batedores, en conxunto con os outros, os deixamos aquí en baixo o nome. Que tiña, pois como no noso caso, persoas na familia con problemas á hora de deglutir ou de mastigar os alimentos e ollou isto como algo moi interesante, moi importante, que logo tamén foi aproveitado nos hospitais para favorecer as típicas os típicos menús, non? As típicas dietas para este tipo de persoas e que ademais favorecía que puderan consumir certos fármacos ou favorecer a mestura e a homoxeneización destes alimentos cos fármacos. Logo, tiñamos que dicir que ademais do desenvolvemento desa batedora de varas que segue máis ou menos o mesmo procedimento físico no tema de procesar o alimento, tamén xurdiu o batedor de brazo, o robot de cociña, como unhas evolucións melloradas desa patente que ata deu lugar ao que se coñecen hoxendía nos laboratorios como homoxeneizadores de células que quebran ou rompen as células para obter pues, os diferentes orgánulos ou compoñentes do interior das células ou incluso nos máis sofisticados, nos máis elevados sonicadores que son os que son capaces de quebrar ou romper certas moléculas entre elas a do ADN. E como é o procedimento físico que acontece no caso do liquificador e no caso do que teño máis a man aquí, nunca mellor dito, o batedor de man ou mini pimer ou como lle queiras chamar. Pois é moi sinxelo. Tedes aí que as coitelas, aproximo ou poño preto, as coitelas están dispostas cunha certa inclinación. Isto, cando nós sumerximos sobre o alimento, ao aplicarlle, ao poñer na tomada e darlle a acender, vai orixinar que xiren a unha determinada velocidade en función da potencia, isto é a potencia elevada, a velocidade, aínda que a regulemos aquí, vai ser boa, vai ser elevada, xiran e adquiren unha enerxía cinética moi alta. E isto que fai? Isto fai dúas cousas, fundamentalmente. A aparición de dúas forzas de rozamento, unha de comprensión e logo a outra de cavitación, e a aparición dun vórtice, dun buraco semellante ao que acontece nun furacán. É dicir, pensade que aquí tivéramos pois, un vaso cunha cantidad, unha porción de arroz e un anaco de bisté que queremos procesar. Pois ben, poñemos isto a funcionar, as coitelas comezan a xirar, adquiren esa enerxía cinética e aparece primeiramente esa forza de rozamento de compresión, que o que vai facer é que o alimento que está máis enriba comece a baixar ata o fondo e o que está no fondo comece a sofrer esa compresión hacia os laterais, se aleixa da hélice, non? Desas coitelas que están a xirar,
cara aos laterais, e o fai con moita violencia. Entón, isto que orixina? Pois que ese fluido, dende o punto de vista da dinámica de fluidos, adquira unha certa velocidade e pase dunha zona de maior presión a unha zona de menor presión, pero con moita velocidade, batendo e chocando moi violentamente contra as paredes, neste caso, do vaso. É iso que orixina, polo principio de Bernoulli, un vórtex ou un vórtice, un buraco no medio, orixinando como se tuviéramos aquí dúas celdas ou células de convección do alimento, continuamente está subindo e baixando, subindo e baixando, subindo e baixando. Por iso está procesándose, homoxenizándose continuamente. Pero a vez, ao mesmo tempo que isto acontece, cando hai esa dirección dende o fondo da onde están as coitelas do fondo do vaso cara aos laterais, como corre con moita violencia, moita velocidade e a baixa presión, orixínase a formación de burbullas, que son o que se coñece como a forza de rozamento de tipo cavitación, que o que orixina é que o cando colapsan esas burbullas, cando implosionan, digamos que desintegran, trituran, cortan ou pican aínda moito máis mellor o alimento. É dicir, é o paso fundamental e final para quebrar e destruir, digamos, o alimento dun xeito máis forte. Pero que acontece? Que esa cavitación repercute na propia velocidade de empuxe, nesa forza de rozamento, de comprensión, nesa enerxía cinética, nesa velocidade que adquiren as coitelas, e provoca danos na superficie das coitelas. Se pesquisades sobre o tema do batedor, a ciencia que se atopa detrás do batedor, poderedes atopar receitas que vos din que podedes ollar grafeno nas vosas casas. Ollad aí grafeno, un dos elementos ou dos materiais, mellor dito, dos materiais tecnolóxicos máis importantes deste século XXI. Se colledes o grafito, é dicir, o carboncillo dos lápis, e o poñedes a bater, pois como unha simple batedeira ou batedoira de man, ou un liquificador con un pouco de auga, tedes a receita por aí. E teredes, cando batades, o mesí, atoparedes boiando esas peliculiñas ou eses filmes de grafeno, como que moi importante, porque é como moi costoso de observar, de producir, é un dos materiais do futuro, pero tamén estragaredes por completo as vosas coitelas, e por tanto estragaredes fundamentalmente o vosso procesador de alimentos ou o vosso batedor de man. Que sí, que pensei en facelo, sí, que era unha boa cousa para traer para o vídeo, pois sí, probablemente, que tería máis contributo científico, pois sí, tamén, pero deixaría inútil e estragaría por completo o meu procesador de alimentos. Como por agora non gaño cartos con isto do tema dos vídeos do YouTube, pois hai que pensar nas cousiñas de cada un. Estaría ben como experimento, pero non estou disposta a pois perder os cartos, que non son nada baratos estes batedores de man tan potentes, con estas potencias de 1200 vatios, son para nada baratos, e nos empregámoslo a diario, tanto nas comidas como nas ceas. Entón, pois xente que o teña que o queira empregar para facer ese experimento, pois a la vos intentade, unha boa oportunidade, unha forma sinxela de observar grafeno, pero xa sabedes que unha vez que o provedes, estragastes o vosso batedor, tedes que mercar outro. Así que deixo en vos a vosa decisión. E acho que ata aquí estaría o vídeo por hoxe. Acho que vos deixei tamén moita ciencia. Finalmente, dicir como conclusión que acho que o que observamos nós nese short terá algo que ver coa forza centrífuga, non digo que non, pero fundamentalmente acho que ten que ver con esas forzas de rozamento, de comprensión, ese vórtice, ese buraco que se orixina, esas células do principio de Bernoulli que se orixinan, esas celdas ou células de convección a polos dous lados do vaso, esa cavitación, que esa forza que orixina ese empuxe, esa violencia de golpe contra as paredes do vaso, imagino que tamén esa colisión, ese impacto e quebramento desas burbullas da cavitación. Acho que por aí vai máis explicación que realmente o efecto que ten a forza de centrifugación neste caso. Así que vídeo feito, vídeo explicado, agardo que así fora entendido.
non é nada doado para min. De feito, foi o vídeo que máis me costou esquematizar, guionizar, en todo o que xa sabedes, que eu non guionizo de todos os meus vídeos. Así que dadelle matapiollos para enripa, compartide se achades que é un bo coñecemento para compartir e para sacar maior proveito dende o punto de vista científico, pois aparellos tan da nosa cociña como pode ser o liquificador ou o batedor da man, o mini pimer, e nada, dadelle o sinal ou a campaíña, como queirades chamalo, para estar ao pendente cando YouTube, cando eu publico un novo vídeo, pois que YouTube os poida avisar, e se queredes dadelle aí a suscribirvos para que este canal siga medrando, en algún momento pois poida ter unha economía suficientemente grande pois para facer un experimento do grafeno ou mellorar coa aparición de novos aparellos para a nosa cociña e fundamentalmente pois para facer experimentos e cousas coas que vamos salvos, que na nosa cociña, pois xa vedes que se deseñan aparellos que logo teñen a súa aplicación nos, directamente nos laboratorios, que non deixa de ser a cociña o primeiro laboratorio máis a man que temos. Así que nada, moito obrigado de corazón por chegar até aquí, polo vosso apoio, pola vosa axuda, vemonos no seguinte, de calor a todos!